Moitísimas grazas. Somos Nebra e estamos aquí en Sesiones en Vilo. Este tema chamase Meigallo e agora imos tocar un tema novo que vai sobre unha persoa, un personaxe que era unha señora maior de Santiso de Melide e que se chamaba María Benita. Era unha muller que vivía da caridade e faime moita tenrura, eu non a cheguei a coñecer porque morreu antes de que eu nacera, pero é un deses personaxes dos que fala toda a vila. Ela vivía cunha porquiña e dormía con ela para que lle dese calor. E fixenlle esta homenaxe con esta canción que se chama María Benita.
Graciñas. Imos continuar agora cun tema, despedímonos xa. Este foi un dos nosos primeiros temas, que é dos poucos que non teñen letra propia. Este é un poema musicado de Federico García Lorca, dun dos 6 poemas galegos, chamase Danza da Lúa en Santiago. Foi iso, dos nosos primeiros temas. E nada, un placer estar aquí. Moitísimas grazas a Enviro por contar connosco e agardamos que vos guste. Mortos